Bueno, primer premio, que mellor que iso? Contádeme, primeiro, que empeza? Por onde sale a idea, Nati? Nada, a idea sale que, bueno, a mí sempre me gustou o tema da camelia, levo varios anos asistindo, e nada, agora que estou no colexio, pois ocorriuseme que o colexio tiña que presentarse tamén, sei que levaba uns cuantos anos sin presentarse, antes presentábase, e, bueno, dixen eu, este ano tense que presentar. Ese ano tense que presentar e levar o primer premio. Home. Modesto. Nada, eu estive orgulloso polo traballo que fixeron, porque me pareceu, vamos, cando vin o resultado me parecía asombroso. Eu iba vendo que iban recortando follas, que iban facendo flores, tal, pero non veía o resultado final. Cando vin, quedei asombrado de todo o que lograron facer pouco a pouco todos os alumnos, os profesores, con Nati aí coa idea clara do que onde había que chegar e encantado de que o resultado fose este. Berta, contame como se involucra tantos rapaces para recortar tantas flores. Pois motivándos, que era o que facía falta, e aquí temos a Lucía, que é unha das alumnas, e ela che vai a decir Contanos, como Lucía, que tal? fixemos. Como foi o traballo? Pois duro tamén. Como empezaste? A ver, como se empeza con ese... Empezades polo tronco, polas follas, polas camelias? Empezamos recortando as follas en cartolinas como a Eva, e cando tiñamos un rato libre, pois empezamos a recortalas. E despois pasábamos a Nati e íbamos acumulando as follas. Nati era que controlaba, que supervisaba todo. Sí. E ao final hubo que ir a por flores, non, Nati? Como? Hubo que ir a por camelias. Home, claro. E quen foi a polas camelias? Si isto cuadra en fin de semana. Quen foi a polas camelias? Foron feitas na clase con papel. Me cajo na mar, isto vamos, traballo en equipo total, Claro, por suposto. Bueno, primer premio, que levabades tempo sin participar? Sí, xa levaba uns cuantos anos sin participar o cole, sí. Ahora que deixar o listón ben alto, Ahora para o próximo ano, vamos, isto hai que facer aí, hai que empezar xa... Ten que empezar Nati a pensar. Nati, xa te mandaron. Os demais tamén, Nati, xa te mandaron para o ano que ven a empezar a pensar, bueno, noraboa. Moitas gracias. E a darlle duro para o ano que ven, outra vez primer premio como mínimo. Como mínimo. Como mínimo. De aí para arriba. De aí para arriba. Moitas gracias. Aquí.